Ola amigos, benvindos a Código Amat. No vídeo de hoxe vou falar pela terceira vez sobre os efeitos que ten os dados de contacto inseridos na reserva con o código IP. Hoxe vou comentar como a información de contacto do cliente afecta cando estamos traballando con Amadeus Travel Offers e con os recibos itinerarios dos billetes que tamén son chamados de ITR. Vamos comezar o vídeo. Vamos lá. As páxinas de axuda que podemos usar para ampliar información que vou explicar durante o vídeo de hoxe son HEAP, HEITR, HEOF, que pode ser substituído por HEOFFER, e tamén temos HEMAIL, que se refere a todo relacionado a emails, incluindo os dois códigos, 1 e 2, que vou usar no vídeo de hoxe, IML e MLA. Nas próximas 3 páxinas, 1, 2 e 3, falarei sobre Amadeus Travel Offers. Existen 4 pontos chave, 1, 2, 3 e 4, no envío de ofertas. O primeiro punto é crear a proposta con a oferta. O segundo ponto é enviar a proposta por email. O terceiro ponto é o recibimento por parte do cliente do documento que inclui varias ofertas. Para verificar se o noso cliente recebeu correctamente, debemos observar se ao lado dese documento aparece a frase en inglés "Send via email". O cuarto ponto é decidir se você quer enviar as propostas con as ofertas para todos os enderezos de email que aparecen na reserva ou se prefere enviálas apenas para un ou algún dos enderezos de email disponíveis. Esta información é importante. Se o escritorio precisa da autorización previa do cliente para saber para quais enderezos de email você pode enviar as ofertas. Esta información tamén é importante. O envío das ofertas seleccionando enderezos de email específicos non provoca mudanzas nem na reserva, tamén chamada de PNR, nem no conteúdo da proposta. Agora vou explicar varias transaccións que poden ser realizadas para enviar propostas combinadas. Cando temos o elemento API na reserva, podemos usar a transacción OFN/PR para enviar todas as ofertas disponíveis. Tamén podemos usar a transacción OFN/PR1 para enviar a oferta número 1 da lista disponível e a transacción OFN/PR1-3 para enviar as ofertas 1, 2 e 3 da lista de ofertas disponíveis. Entre paréntesis, adicionei transaccións que son usadas para funcións semellantes ás explicadas anteriormente, mas con a peculiaridade de non pertenceren ao tema de propostas combinadas. A transacción OFN-IMLA e a transacción OFN permiten enviar todas as ofertas disponíveis. No entanto, OFN/01-2 permite enviar apenas as ofertas número 1 e número 2. As transaccións que ten as letras PR, esta e esta, facen referencia a propostas combinadas. No entanto, as transaccións que non ten as letras PR, esta e esta, facen referencia a propostas individuais. Agora vou explicar varias transaccións que poden ser realizadas para enviar propostas combinadas cando non temos o elemento API na reserva. A transacción OFN-IML-email address/PR
é usada para enviar todas as ofertas disponíveis para o enderezo de email que aparece na transación e que foi fornecido pelo cliente encima da hora. A seguinte transación ten tres opções diferentes ao final da transación, 1, 2 e 3. As tres opções serven para enviar propostas específicas. Se escribemos PR1, no final da transación enviamos a oferta número 1 da lista disponível. Se escribemos PR1, 2, enviamos as ofertas número 1 e número 2 da lista disponível. Se escribimos PR1-3, enviamos as ofertas número 1, 2 e 3 da lista disponível. Agora vou explicar propostas individuais. Comezo por transaccións que poden ser realizadas cando temos o elemento API na reserva. Con OFN podemos enviar todas as ofertas disponíveis de unha proposta individual. Con OFN/01 enviamos apenas a oferta número 1. Con OFN/01-2 enviamos apenas as ofertas número 1 e número 2. A seguir podemos ver as transaccións que poden ser realizadas cando non temos o elemento API na reserva. Con OFN-email address podemos enviar todas as ofertas de unha proposta individual para o enderezo de email que aparece na transación que foi fornecido pelo cliente na última hora. A próxima transación ten dúas opções diferentes ao final da transación, 1 e 2. As dúas opções serven para enviar ofertas específicas de unha proposta individual. Se digitarmos 01 no final da transación, enviamos a oferta número 1 da lista disponível. Se digitarmos 08-9, enviamos as ofertas número 8 e número 9 da lista disponível. Nas próximas 5 páxinas, 1, 2, 3, 4 e 5, falarei sobre os recibos de itinerario das pasaxes, os quais son chamados de ITR. Os ITR, começo falando con esta información, son documentos de transporte legais que son impresos como parte do proceso de emisión das pasaxes electrónicas. Os ITR son documentos de transporte legais que son esta información. Os ITR fornecen ao pasaxeiro informacións detalladas sobre o transporte aéreo e son válidos como comprobante de pagamento. Ese recibo, chamado de ITR, serve como contrato de transporte do pasaxeiro. A próxima frase é moito importante. Esa frase se refere ás transaccións do último folleto que comezan por TTP. Esta transacción e esta transacción. Geralmente, as transaccións de Amadeus que comezan con TTP son usados para emitir varios documentos ao mesmo tempo. No entanto, cando o código TTP ven seguido de unha barra do código ITR, o único documento que geralmente é emitido é o propio ITR. Tamén debemos saber que antes de emitir o ITR, a pasaxe já debería estar emitida. O próximo parágrafo se refere á frase da cual falei no inicio desta páxina. Ou sexa, as transaccións que ten o código ITR depois da barra, a barra que ven depois do TTP, serven para emitir o documento chamado ITR. Alén diso, lembra vosés que o billete ao cual me refiro na segunda frase desta páxina tamén é emitido usando o código TTP. No vídeo anterior falei sobre outros códigos semellantes ao ITR, como por exemplo IEP, IEPJ, IBD ou IBP. Eses 4 códigos son usados para enviar roteiros de viaxen aos nosos clientes, mas non son a mesma cousa que o ITR.
que é un recibo. Recomendo que asistan ao vídeo anterior para poder entender as diferenzas entre eses 4 códigos e o ITR, ok? Vamos para a próxima páxina. O ITR só pode ser emitido cando a reserva está activa e cando o PNR está recuperado. É posible que por padrón o noso escritorio teña esa opción automáticamente activada para que o ITR sexa emitido directamente cando dermos a orden de emisao do billete. E na páxina seguinte vou explicar o que acontece con os PNR que ten ao mesmo tempo máis de un pasexeiro e un elemento API na reserva. E falarei de todo isto aquí. Se nos solicitarmos a opción de enviar o ITR por email, todos os ITR existentes serán enviados para todos os pasexeiros que houber no PNR, utilizando os enderezos de email que tivermos escritos nos segmentos API que aparecen na reserva. Agora vou explicar a última páxina do vídeo de hoxe. Aquí podemos ver varias transaccións que xa o realizadas utilizando o código ITR. Comezo a explicación con dúas transaccións parecidas. Esta transacción e esta transacción. A primeira delas permite enviar o documento ITR para o enderezo de email que aparecer por padrón no segmento API do PNR. E a segunda transacción permite enviar o documento ITR para o enderezo de email que o cliente nos teña fornecido de última hora. Vamos para a próxima transacción, ITR-EML-email address /TKT 999-666-333. Ela permite enviar o documento ITR para o enderezo de email que o cliente nos teña fornecido de última hora, adicionando ao mesmo tempo un dado chave, o número do billete. Ese dado chave é adicionado cando temos varios números de billete na mesma reserva e só queremos enviar por email o ITR asociado a un deses números de billete. E a seguir vemos 3 transaccións parecidas, 1, 2 e 3. A primeira e a segunda transacción son usadas para visualizar o documento ITR asociado a liñas ou segmentos do PNR do tipo FA e do tipo FB. Nesas dúas transaccións debemos escrever o número da liña ou segmento afectado do PNR despois da barra, ou sexa, escrévese o número de liña ou segmento e non se escreve el FA, el FB. A terceira transacción, esta, permite visualizar o documento ITR asociado a un pasexeiro específico do PNR. Por iso, escrevemos depois da barra a letra pi e o número 1, porque neste caso nos interesa visualizar o documento ITR asociado ao pasexeiro número 1 do PNR, ok? E as seguintes transaccións, 1, 2 e 3, permiten enviar o documento ITR explicado nas 3 transaccións anteriores, estas, para o enderezo de email que aparece por padrón no segmento API do PNR. A seguinte transacción, ITR-EML-email address /el do tipo FA, tipo FB, P1, permite enviar de forma conjunta o documento ITR explicado nas 3 transaccións anteriores para o enderezo de email que o cliente nos teña fornecido por último. A seguir vemos 3 transaccións especiais. ITR-EML-LP SPI, ITR/LP space SPI e finalmente ITR-EML
José. A primeira permite enviar o documento a ITR para o enderezo de email que aparece por padrão no segmento API do PNR, alterando o idioma do ITR ao mesmo tempo. Depois da barra escríbese as letras LP que se referen ás palabras en inglés Language Preference, deixando un espazo en branco para escribir as dúas letras do idioma escollido. Neste caso escrevemos SPI porque queremos enviar o documento en español. SPI son as dúas primeiras letras da palabra inglesa Spain. A segunda transaxao apenas permite visualizar o documento ITR especificando o idioma en que queremos velo. A terceira transaxao permite enviar o documento ITR especificando que ele debe ser enviado para o enderezo de email que aparece no PNR vinculado ao pasaxeiro que ten o nome José. Para iso, escrevemos a letra N, que representa a palabra inglesa name, depois escrevemos un hyphen e o nome do pasaxeiro. Enseguida, vemos dúas transaxóns parecidas. TTP/ITR-IMLA/RT e TTP/ITR-IMLA. Ambas permiten enviar o documento a ITR para o enderezo de email que apareza no segmento API do PNR, emitindo o documento ao mesmo tempo. A diferenza entre as dúas transaxóns é que na primeira, RT é adicionado depois de unha barra e na segunda transaxao, RT non é adicionado. Cando os documentos son emitidos no Amadeus usando o código TTP, o sistema nos tira da reserva. É por iso que podemos escrever RT no final de cada transaxao que comeza con TTP para que o sistema volte automáticamente para a reserva após emitir o documento. Vamos para a última transaxao. TTP/ITR-IML-email-address/RT. É similar á primeira das dúas transaxóns anteriores. E a única diferenza con esta transaxao é que IMLA é sustituído por IML-email-address porque o cliente nos deu un novo enderezo, un enderezo email, no último minuto. Por tanto, esa transaxao permite estas tres cousas. Enviar o documento a ITR para o enderezo de email que eles nos forneceran de última hora, emitindo o documento con TTP e recuperando a reserva con RT ao mesmo tempo. Amigos, chegamos ao final do vídeo. Os vídeos a seguir serán executados da mesma maneira que eu fiz, ou sexa, explicar cada unha das partes de Amadeus da forma máis extensa posible. Lémbrese de se inscrever e curtir este vídeo se você gostou deste vídeo. Non se esqueza de compartilhalo con cualquier persoa que possa estar interesada. Sería un bon presente tanto para quen precisa dun reforzo quanto para quen non entendeu o programa. Acima de todo, sería un bon presente para estes últimos que agora ten unha segunda oportunidade con meus vídeos para aproveitar o tempo e o diñeiro alocados no pasado e que finalmente poderá lucrar. Moito obrigado e voute dizer a mesma coisa de sempre. Amor para ser amado.